O inverno non foi tan bo como se agardaba para os comerciantes de Vilagarcía. O tempo atípico condicionou as vendas e os resultados non foron os mellores. Hubo unha climatoloxía tamén adversa, baixou un pouco o que as expectativas de venta e sí que a campaña non foi tal como esperábamos. Despois do inverno coa chegada da primavera, os comerciantes enfrontanse á nova campaña con máis optimismo. A chegada do bo tempo sei que hasta anima as compras. Na rúa a xente sai a pasear e son moitos os que xa se animan a mercar. Con este panorama, dende a Asociación de Comerciantes, falan de boas expectativas. Sí que esperamos que sea unha boa campaña, porque, bueno, o tempo está facendo que suban moitísimo que son as ventas e o feito de que, bueno, comecen todo ese tipo de celebracións e todo isto fai que a xente millore. Por suposto, as expectativas sempre son positivas, nunca negativas. Expectativas positivas tamén entre os vendedores, iso sí, para que a campaña vaya ben, a meteoroloxía sei que vai xogar un papel fundamental. Esperamos que ahora co mellor tempo, que polo menos a xente se anima un pouquinho máis a salir, chove moito, a xente non compra igual cando chove que cando está bo tempo, eso que seguramente agora pois veñen as festas, ven o bo tempo, os nenos xa non van á escola e que a cousiña se anima un pouquinho máis. A xente anímase a comprar porque cambiou o tempo, despois de tanta chuvia, normal que agora a xente se anime un pouco máis. A verdade é que o das plantas eso xa vai con un pouquiño de retraso. Pero bueno, ahora sí se está animando. Esperamos que sean buenas. Yo creo que esta campaña de primavera hay muchísimo colorido, hay unas colecciones muy buenas y bueno, esperamos que con el buen tiempo esto se anime.